Ciga Saúde e o Sindicato de Técnicos de Enfermería SAE volveron convocar unha protesta para denunciar unha situación que se repite xa por terceira vez. Dende as 3 da tarde ata as 8 da mañá, o Hospital do Barbanza non contará cun radiólogo de garda. Por parte da Xerencia dice que o servicio está coberto co radiólogo en Santiago. Para nós eso non é unha cobertura adecuada, implica que se necesitamos facer unha ecografía, un taco contraste, o paciente ten que ser trasladado a Santiago. De forma indirecta implica que vamos a facer máis TACs sin contraste que ecografías. O TAC é unha proba que ten uns efectos secundarios con radiación que non ten a ecografía, o sea, desde o punto de vista do paciente é un empeoramento. Se é unha patoloxía determinada se pode facer unha ecografía, pois non é necesario facer un TAC. Ademais dos prexuizos para os pacientes, os sindicatos alertan dos problemas que ocasiona aos propios traballadores, que deberán prestar asistencia sanitaria con moita menos información sobre o alcance das patoloxías que pode presentar o paciente. E desde o punto de vista das persoas que están traballando, tanto médicas de urgencias como médicos de outras especialidades que están facendo garda hoxe, ante un paciente inestable, implica ter que marchar con el a Santiago con menos conocimiento do que lle pasa ao paciente, con menos información. Iso tamén fai que vayas menos preparada para o que pode pasar, te crea un estrés adicional. Reclaman que se dote o centro do persoal suficiente para poder prestar unha asistencia de calidade, cun servizo de radioloxía operativo ás 24 horas durante os 365 días do ano.